As 2.500 copas rotuladas coas que contaba o Concello de Meis para esta sexta edición de Meus Viños esgotáronse o sábado. Isto daba a mostra do éxito que tiveron estas xornadas de autopromoción do sector vitivinícola, unha cita que arrancaba o pasado venres co pregón a cargo do presidente de Martín Kodax. Meis convértese de novo no epicentro da cultura, do traballo e da paixón polo viño. E facémolo celebrando non só un produto, senón un xeito de entender a vida, a terra e a comunidade. A alcaldesa de Meis salientou que Meus Viños está consolidada como unha cita máis na comarca para a promoción do sector, marcando a diferenza co resto de eventos de exaltación da viticultura. Meus Viños é unha festa totalmente distinta a todas as demais. En Meus Viños non se compite, en Meus Viños se comparte. Se comparten conversas, se comparten abrazos, se comparten afectos tan importantes nos tempos que corren, se comparten conversas e anécdotas das que falamos durante todo o ano ata o seguinte Meus Viños. Ese é o Meus Viños. A edición deste ano foi tamén moi especial co irmandamento do municipio co Concello Asturiano de Cangas del Narcea. Un concello que visitamos fai apenas unha semana, que estábamos ali na súa fiesta de la vendimia, na súa festa da vendima, e que compartimos moitísimas cousas, non só o amor polo viño, senón tamén moitísimas máis cuestións das que seguramente podremos seguir colaborando nun futuro. O alcalde deste municipio asturiano tamén asistiu a Meus Viños coa man tendida para darlle continuidade a esta unión entre as vilas. El que podamos estar luchando en común, esto debería hacerse más de los hermanamientos, porque vemos muchos hermanamientos con distintos lugares, Andalucía y demás, y creo que tenemos mucho más que compartir asturianos y gallegos que con el resto de España, ¿no? Desde la posición del vino, deciros que sois un espejo a imitar, sois un espejo a poder seguir. Na xornada inaugural tamén estivo presente a denominación de orixe Rías Baixas e a Deputación de Pontevedra como organismos colaboradores. O Ayuntamiento de Meis, para a denominación de orixe Rías Baixas, é un dos ayuntamientos moi relevante, debido ao crecemento que está tendo nestes últimos anos. Cando se aposta, se traballa, tanto as adegas como as cooperativas, dáse o fruto. E o fruto, sabedes que esta iniciativa é unha das citas vitivinícolas máis importantes da provincia. Xa estades no marco da provincia como cita vitivinícola. Ademais da exaltación do viño, esta sexta edición contou cunha completa programación paralela cun show cooking e distintas actuacións musicais.